Eu sei que nos teus discos, polo menos no, neste último, faz adaptacións de algúns temas que son recollidos da música tradicional, pero readaptados. Hai unha cousa que son as melodías, ¿no? Que a intención de melódica, pero outra cousa é que ti tens que representar de unha forma o teu presente tamén, é dicir, non podes fuxir cara ao pasado, reinterpretar o que acontecía no pasado, excluindo o presente, ¿no? É dicir, penso que hai que representar o presente. No segundo disco todo eran instrumentos de corda. Non sei se si no terceiro incorporas instrumentos novos ou sigues xogando un pouco cos mesmos. Sempre, é un curioso compulsivo. Entonces, bueno, hai cousas que descubrín para incorporar neste disco, ¿no? Pois, por exemplo, a zanfona, que é un algo que vamos, me encanta tocar e experimentar con ela. Un instrumento que se chama cuatro venezolano, que é unha especie de guitarreña pequena de 4 cordas, un acordeón por aí, percusión que antes non tocaba, e tamén a viola de gamba, que é un instrumento que descubrín que a verdad que é moi polivalente, non? Porque esa que temos aí, sí, detrás, está, ¿no? Está aquí, sí. Que como un chelo hai contrastes, que é un instrumento barroco, pero bueno, é un monto con música barroca. O importante é que, claro, dotalos de ese aire, de esa esencia que ten a música tradicional. Instrumentos de antes, melodías de sempre e, sin embargo, a música de Pancho soa a novo. O segredo está quizáis na experiencia, e el ten moita. Velaquí atendes co mítico grupo The Chieftains, porque aínda non vos lo contamos, pero con eles fixo máis de 100 concertos, desde Norteamérica ata Xapón. Foi esa para él unha etapa inesquecible. Tive a gran sorte de participar en varias xiras xunto con Carlos, non? Acompañando os Chieftains, de poder comprobar, non? A súa calidade artística, que é enorme, non? Non é menor tampouco a súa calidade humana, non? Como eles cúmplese este dito que non sei que vos dixen, pero que escoitar unha vez, que era isto de levar a humildade con orgullo e orgullo con humildade, non? Despois de coñecelo, sabemos que Pancho cumple codito, ten humildade e ten orgullo, pero tamén ten dedicación e, sobre todo, necesidade de seguir buscando novas melodías. Este é a vida que te querías? A vida de músico que te querías? Sí? Sí, a verdade que sí. Eu preguntaba no principio do programa si hoxe íbamos descubrir un pouco de que pasta está feita a alma dos... a alma de músico, decía eu. Bueno, un pouco recapitulando, está feita de moitos anos de traballo, de moitas actuacións, de moito escenario, de amor, porque me falaches de María, falaches de dos fillos, e de que máis? Primeiro ter algo que decir, dende aquí, estar seguro disso, máis que da técnica, incluso, logo, pois, a intención de compartir ca xente, non? Esa, el sentimento, non? Vou tocar un tema que se chama A miña burriña. Dixámoslo ao principio, eres un músico imprescindible. Non sei se é algo que sexa imprescindible para ti para seguir sendo músico. Bueno, pois seguir sentindo a paixón pola música, non? Polo menos eu teño a non só a intención, sino que penso que a un futuro por diante de aprendizaxe todavía de seguir
mergullando y descubriendo nuevas cosas en la música tradicional, para poder luego misturar y hacer esto que fago. Muchas gracias. A vos. Pancho, a vos. Nico.